A Federación Provincial de Comercio, Turismo e Mercados de Pontevedra está premiando cun selo de calidade aos establecementos que cumpren coas medidas de prevención fronte á COVID-19. Uns recoñecementos de comercio seguro que foron entregados aos comercios de Vilanova. Home, pois é un orgullo porque despois da preocupación que pasamos todos co tema do COVID, pois saber que tes as cousas ben feitas e que os teus clientes nin ti vas a pasar ningún riesgo, nin os empleados, por suposto, pois é un orgullo. Estes locais garanten ao cliente todas as medidas de prevención. Garantías todas, que sea de seguridade, a súa distancia, que non pode chegarse ao mostrador, o xel hidroalcohólico, guantes desechables, todo, ten o seu cubo aquí tamén ao lado para poder desfacerse de todo eso, obligatorio mascarilla, eso 100%, porque ademais é un sitio onde tes que estar cara a cara co cliente, entón a mascarilla é obligatoria sempre. Dende o Consorcio de Comercio do Salnés matizan que o futuro dos comercios pasa por garantir aos clientes a súa calidade. Eu creo que o futuro vai por aí, ter todo o día, tanto o que é en seguridade, que é limpieza, eso, e que o cliente vexa que isto está funcionando, que o comercio está cumpliendo. Unha calidade a que están respondendo os clientes nestas primeiras semanas despois do confinamento. Ben, é dicir, a xente está, en principio, está contentiña, está contenta, entonces pasiño a pasiño, é dicir, os inicios foi bastante ben, agora a xente pois, xa comprou o necesario, e agora veñen as ceremonias, en general están contentos o comercio. Para o alcalde de Vilanova, estes selos son unha garantía máis da seguridade do Concello de Vilanova. No queda otra forma de hacerlo, porque si no se hace así, volvemos para atrás y el daño principal es para todos nosotros, aparte del peligro que supone para la vida de las personas. Entonces, todo el mundo tiene que ir a un comercio seguro, a una forma de vida segura, a un ocio seguro, y esto es un ejemplo más de los muchos que tenemos. Polo de agora recibirán o recoñecemento 25 establecementos, pero nos vindeiros días outros 14 locais portarán o selo de comercio seguro.